precisamente a formación de esos traballadores que hoxe en día son un capital humano importantísimo para esta denominación e, polo tanto, desde a Diputación de Pontevedra queremos liderar a petición de que a provincia de Pontevedra reclame e teña, neste caso coa connivencia tamén da propia Universidade de Vigo, acolla ese ciclo medio de formación de enología que nos permita formar os traballadores que van a traballar de maneira directa tamén en esas bodegas e que están traballando xa. Pero necesitamos precisamente innovar e para eso necesitamos formación, e para ter a formación que mellor xeito que tela aquí na propia provincia onde somos o sector, o líder neste caso do mundo do viño en Galicia. Por eso quero aproveitar, como digo, esta tarde para que tamén contar co respaldo de todos para que Pontevedra, como digo, acolla ese ciclo medio de enoloxía. Iso nos pode permitir, como digo, seguir avanzando, seguir estudiando novas formas precisamente para este ouro blanco transformado en viño que se chama denominación de origen Rías Baixas. Por eso, a todos, felicidades por estar aquí, porque con vosa presencia, reitero vez máis, reforzades todavía máis se cabe a labor que se está a facer neste importantísimo sector que esperemos todos que supere e que dé superado tamén esta circunstancia difícil na que estamos atravesando neste momento. Por a miña parte, nada máis, agradecerlle ao alcalde, ao amigo Jesús, que me hubiera invitado a participar un ano máis en esta exaltación e, de alguma maneira, pois, declarar inaugurada esta 16ª xa festa e feira do viño do Rosado. Noraboa a todos e moitísimas gracias. Gracias.